Salva Olérez, Estopa 57 é o nome da campaña posta en marcha pola Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA. Precisan recadar os 9.500 euros que necesitan para presentar un recurso contencioso administrativo ante a Audiencia Nacional contra a autorización da segunda fase deste proxecto, entre Hermida e Pilarteiros. Son treitos que se están a tramitar administrativamente de forma separada e están sendo sometidos a avaliación ambiental tamén de forma separada. Isto podería ser causa de fraude de lei. E isto pois condiciona moitísimo a legalidade da avaliación ambiental deste proxecto. Teñen 2 meses para conseguir estes cartos que tamén lles permitirían elaborar un estudo ambiental para solicitar a paralización cautelar das obras. Dende a ADEGA consideran o trazado especialmente agresivo, afectando a 6.000 metros cadrados, parte deles incluídos na Rede Natura do Río Lérez, que engloba hábitats e especies de especial interese para a Unión Europea. Que hoxe en día, ano 2024, no momento en que estamos, se force a determinadas poboacións a marchar das súas casas por unha infraestructura que nin é necesaria, nin se demanda pola sociedade, nin ofrece ningún tipo de utilidade a día de hoxe e, ademais, exerce un impacto extremadamente negativo sobre o patrimonio natural e cultural, pois non ten ningunha lógica, non? Coinciden coa veciñanza ao sinalar que a 57 non funcionará como circunvalación para Pontevedra e que o único que fai é duplicar unha vía de alta capacidade como é a P9. 100 e pico de vivendas aos seus ambos lados, non? E que esas casas pasarían, pois, algunhas a ser destruídas. No caso de San Andrés de Xeve, estamos tamén nunha zona onde hai un colexio próximo e pasaría a ter problemas na seguridade vial. Suporía un muro para o crecimento urbanístico da cidade hacia o leste, que é onde ten pois o seu desenrollo natural, posto que xa está limitado por outros lados. A veciñanza reclama tamén aos políticos que cumpran os compromisos adquiridos en campaña electoral, como foron os acordos plenarios no Concello de Pontevedra e na Deputación. Aseguran que non lles foi comunicado que se dera traslado das súas reclamacións ao Ministerio de Fomento.